Bueno, pois vamos a continuar estas xornadas seguindo de cheo no que é a historia da música en Galicia, das grabación musical, da industria do disco, e neste caso está con nós Fernando Fernández Rego, que é investigador, ele é profesor de instituto, pero é unha persona que ten unha gran trayectoria na investigación da música en Galicia e realmente é autor dunha obra importante que é a historia da música en Galicia entre o ano 1952 e o ano 2018, que foi cando rematou o traballo, por eso está acotado nesas datas, e que tamén nos vai a dar a súa mirada, a súa visión sobre este tema que nos reúne hoxe aquí. Así que, cando queiras, Alfonso. Fernando. Vale, pois, moitas grazas. Vai haber moitas conexións, coa charla de Alfonso. Incluso vai haber vínculos en común, porque, evidentemente, ao final, moitas das grabacións están vinculadas a eses estudios, a eses selos, non? Evidentemente, eu voume centrar fundamentalmente a partir dos 60. Estos simplemente son como anécdota, isto profundizou máis a Alfonso, son das primeiras grabacións que aparecen en Galicia. Este fora unha investigación que se fixera con Sinsal, que, no 1893, a coral El Coro da Coruña, pois con Lorenzo Collis rexistra a Alborada de Veiga e outros 3 temas cantados por este colo na Rúa Real da Coruña. Supónse que o 20 de decembro eran as chegadas destos fonógrafos. E despois, o que se consideraba o primeiro disco galego, que é o famoso de Aires da Terra de Pontevedra, que isto foi, en 1904, un estudio móvil da compañía francesa do gramófono, pois desplázase de París ata a cidade da Coruña para impresionar este disco, ademais, que editou posteriormente o Virmos, no 2005, unha edición remasterizada destas 18 pezas, na que estaba un gaiteiro lendario da época que era Perfecto Feijóo. Estos son un pouco 2 pequenas pinceladas para posteriormente centrarnos un pouquiño no que acontece nos 60, que un pouco o que en certo modo segue pasando na actualidade, que gran parte da produción galega de artistas galegos está deslocalizada a selos e axencias que non operan dende Galicia. Neste caso, son estas orquestas que comezan pouco a pouco a virar cara ao pop, como o caso de los Tamara, los Españoles, los Zafiros. Hubo moitas máis, pero estas foron as que máis gravan e, sobre todo, que establecen un contacto directo con multinacionais da época, que era a maneira de gravar. Alfonso fixo un estudio de como foi construindo pouco a pouco a industria en Galicia, como pouco a pouco empezou a haber eses estudios, como pouco a pouco empezou a haber eses selos, pero neste momento nin había estudios, nin había selos, e realmente o emigrar era un pouco a maneira de ter unha repercusión e poder gravar. Aquí temos los Tamara, que gravan co selo francés Belair, os Tamara de Noia, que directamente pasan de unha actuación no Club Náutico de Vigo a directamente ser captados por un manager francés que tiña conexións con todo o norte de África. Empezan a facer toda a xira polo norte de África, polos casinos de Casablanca, toda a zona do Magreb, ata que posteriormente, na tempada de verán, funcionaban na Costa Azul. Belair é o selo que edita os primeiros discos dos Tamara, ata que posteriormente despois empezan a establecer conexións con selos nacionais como Zafiro e demais. Los Españoles, que posiblemente sexa ainda a día de hoxe un dos grupos internacionais galegos con máis edicións internacionais. Hai discos catalogados de Los Españoles en Xapón, aí vemos á dereita o lanzamento de Glorious to Los Españoles, que é un disco. Hai localizados discos en Australia, Estados Unidos. Eu localicei un en Siria físicamente, incluso, que había copias dos grupos de moda do momento. Hai edicións prácticamente en gran cantidade do mundo, Sudamérica. Los Españoles xiran por toda Europa. De feito, din que eran
que eran un grupo, hai que ter en conta que estes grupos vivían do directo e tocaban en hotéis, en salas de festas, chegaban a tocar ata 8 ou 10 horas diarias. Non? Era unha maquinaria tan engrasada que hai unha anécdota en Suecia que tocando empezaron a recibir abucheos e non sabían por qué, era porque a xente pensaba que era unha grabación. Non estaban crendo que estaban tocando realmente en directo. Cando se deron conta, tiveron que empezar a parar de tocar un só, para que vieran que estaban tocando en ese momento, porque realmente eran grupos que vivían do directo que dedicaron moitísimas horas. Ademais, os españoles xiraron por todo o mundo, gravaron posiblemente que foron as primeiras composicións en portugués da música, digamos, popular galega, en Mozambique, que teñen un disco, porque vía conexión con Portugal tocaban en Mozambique. E despois temos los zafiros, que eran de Ferrol, que establecen conexión en Londres. Los zafiros, los españoles establecen conexión con Polydor Alemania, que é o selo que edita os seus discos inicialmente, e os zafiros o fan con Pai e con RCA. E realmente tamén os zafiros tamén chegan a ter unha dimensión bastante grande, participan no show de Benny Hill, e realmente é un grupo que vende en gran medida cantidades importantes para a época. Non? Pouco a pouco empeza a haber en Galiza os primeiros intentos de formalizar a industria, as grabacións, cun selo propio, que evidentemente faise vía Edixa, o selo catalán. Case todos os membros de Voces Ceibes comezan a gravar co selo Edixa Xistral, que aí está, aí temos Benedicto, Xerardo Moscoso, Xoan Rubiá, Miro Casabella, Manuel María, que grava poemas coa súa voz, pero realmente hai moitos grupos máis galegos que forman parte deste movimento de Voces Ceibes, ou que eran afíns, aínda que non formaran directamente, como o caso de Xoan Rubia, pois directamente temos o primeiro intento de comezar a xestionar nós mesmos a nosa música, aínda que evidentemente a falta dunha industria directa fai que tiveran que facer a conexión vía Edixa. Despois temos, evidentemente, hai outros intentos, ata que empeza nos 70 a haber un intento real de conseguir crear un selo galego que, digamos, que sexa capaz de editar por sí mesmo e de distribuir esas copias. Os dous primeiros intentos que hai realmente, que son Xeira e Abrente, de Nonito Pereira, son intentos que se fan dende o abrigo de un selo nacional máis potente. Por exemplo, o caso de Xeira é un selo que empeza a funcionar como un selo propio, pero realmente estaba vinculado a Moviplay. Realmente, aí temos Xerardo Rodríguez, que é un gran locutor e periodista galego, conta que Xeira é o primeiro selo discográfico que comeza a operar, é consecuencia de que hai 3 galegos que se xuntan, que son amigos, e que dá casualidade de que un é director xeral de Moviplay, que é Juan Santavalla, o outro é director de produción de Moviplay, Gustavo Ramudo, que ademais era un dos mellores técnicos de son da época, e que é o técnico de son, por exemplo, tanto de Son Lalín, que temos aí a portada, como Nin Rosmar un Laído, de Suso Amonde, que é o primeiro directo da música galega, como tal, dentro do que é a música popular. E outro é un tolo que traballa na radio, que era el mesmo, que se ve que a necesidade imperiosa de que haxa un selo discográfico galego que ofrece a posibilidade de gravar a todo o mundo. Realmente Xeira saca gran cantidade de grupos, igual que comentábamos antes Alfonso, como Ruada e demais, sobre todo folk, pero realmente saca 4 discos que para min son fundamentais e o máis representativo do seu catálogo, que son o que comentábamos de Suso Amonde, Nin Rosmar un Laído, que é o primeiro directo, o disco de Pilocha, e sobre todo Son Lalín, que é un dos primeiros pelotazos da música popular galega en canto a vendas, vende máis de medio millón de discos, é moi bailado en Ibiza directamente, a muñeira de Chantada, reconvertida en plan música disco, é un dos grandes fitos da música galega como repercusión a nivel popular. E Goma 2, que temos aí, que foi un pouco un grupo pre-Bravú, é dicir, foi Bravú antes do Bravú, foi unha maneira de levar o rock e as guitarras eléctricas ás aldeas, neste caso a zona
a zona de Portonovo e demais, e empezar a facer, neste sentido, un aspecto máis urbano. Xeira, xa digo, edita gran cantidad de discos. De feito, tamén estivo detrás de Milladoiro. De feito, contábame Xerardo Rodríguez que intentou fichar a Milladoiro, pero que Milladoiro preferiron ir con Nonito a Abrente, aínda que el fixera unha oferta similar, non? Abrente é o segundo selo que empeza a funcionar, este caso co abrigo de Zafiro. Por eso, realmente, no aspecto da industria, temos un déficit que sigue habendo hoxe en día en moitos aspectos, que é que a xestión sigue facéndose dende fora. Aínda que Abrente foi un selo galego, realmente non deixaba de ser un subselo, en certo modo, de Zafiro, non? É dicir, hai que ter en conta que nesta época os selos nacionais danse conta de que hai un mercado, un nicho de mercado importante, que son as músicas regionais. É dicir, danse conta que tanto en Cataluña, País Vasco, como en Galicia, esas músicas regionais teñen vendas importantes. E iso leva directamente a que empezan a crear subdivisións ou empezan a intentar captar ese talento, non? Aí Nonito Pereiro explica un pouquiño, porque tamén estaba Philips, a multinacional, que edita os primeiros discos de Xoan Rubia e tamén de Fuxan os Ventos, que tamén eran os tres selos que estaban funcionando en Galicia neses anos, antes de que aparecera a Ruada no 79. Di que o pastel de mercado musical galego repartíase entre tres compañías discográficas. Isto é nas memorias no libro que ten Nonito escrito sobre as vivencias que tivo como produtor no mundo da música. Di que había tres compañías, que eran Philips, con Fuxan os Ventos, foi o primeiro que abriu o fogo. Anteriormente á grabación deste grupo, xa realizaron unha aproximación ao mercado galego cos discos de Xoan Rubia e Xil Ríos. E a zona sur de Galicia, Rías Baixas, que era a zona Moviplay, a zona que controlaba Xeira e Xerardo Rodríguez. E despois tamén había un selo autonómico, Xeira, que xa ves que poñe autonómico entre comillas, polo que falábamos, non? Porque evidentemente Moviplay era un selo con sede en Madrid, aínda que fora xestionado por galegos. E di que por aquel entón traballando en Radio Popular. Cando chegou a Abrente, o terreo estaba bastante trillado e as oportunidades de descubrir novos valores reducíanse a unha casualidade. Sen embargo, esas casualidades levanon a editar tres dos discos máis importantes da época por distintas razóns. Milladoiro, que realmente é o disco de Antón Seoane e Rodrigo Romaní, antes de ser Milladoiro como tal, ainda que o disco se chamase Milladoiro, porque directamente o primeiro proxecto que abre as portas dun grupo importante e dun concepto importante como foi o de Milladoiro. Emilio Cao Fonte de Araño, que evidentemente é un dos discos máis importantes do seu tempo, tamén, ainda que está firmado como Emilio Cao, había moitísima xente, como Xoan Piñón, como xente que estivo despois posiblemente en DOA e demais. E despois NHU, porque é o primeiro disco de rock progresivo en galego de maneira directa, o grupo santiagués, e digamos que son os tres grandes lanzamentos que o seu fillo, Nonito Pereira, realmente volveu a reeditar recentemente, non? Despois está Ruada, que Ruada sí que é o primeiro selo galego nese sentido, que sí que ten un capital galego, que está xestionado dende A Coruña e que non depende de ningún outro selo ni multinacional, non? Que é Ruada. Ruada foi o primeiro selo discográfico galego creado en 1979, un dos seus precursores foi Uxío Fernández. Económicamente non vai moi ben, non houve nunca unha planificación en canto a xestión do selo, sacaron moitísimo folk, e sobre todo intentaron non excluir a ninguén, e realmente só levou a que sacaron moitos discos que foron deficitarios. Hai que ter en conta que nesta época gravar un disco era moi caro, primeiro porque os estudios de grabación estaban en Madrid, había que pagar os músicos estancias alí, dietas, hotéis, había tamén que directamente pagar técnicos e horas de grabación, era bastante caro na época gravar, era bastante caro editar, e realmente o que se queixa Uxío Fernández, sabemos que di que imos a entrar isto foi unha entrevista que lle fan no País no 1980, que di que imos a entrar no mercado cun gran hándicap, xa que temos que manter a nosa empresa con 2 discos frente ás multinacionais que o fan con 40 ou 50. Se para nós comeza a ser rentable, din que unha edición é rentable a partir de que venden 4.000 exemplares, para eles só é a partir dos 2.000. Non? Entón, evidentemente, hai un hándicap porque, evidentemente, un selo en Galicia naquel momento obligaba, en certo modo, a
o mercado era o galego, evidentemente, entón había que amortizar en base ás vendas no país, entón eso levou a unha dificultade grande en canto a moitos aspectos. Pero sacan 4 discos que para min son tamén fundamentais. Doa, o son da Estrela Escura, que o primeiro disco aí está Xoan Piñón, que estivera tamén en NHU, estivo en moitos outros proxectos, como Meteoro, como moitos outros, como o primeiro grupo instrumental galego tamén, que foi Generación 49, tamén estuvo en moitos grupos. Outeiro, que é un disco de jazz rock fundamental tamén, xunto cos de Clunia, que abrían un camiño. Taranís, que é un grupo tamén de medio progresivo, medio rock instrumental, que saca unha serie de discos fundamentais tamén, e tamén chegan a editar a Fuxan os Ventos. Realmente, despois de todo este periplo dos 70, digamos, no que pasamos de unha época na que os grupos tiñan que emigrar incluso ao estranxeiro para poder conseguir grabacións, chegamos aos 70 no que empeza a haber unha industria local, empeza a haber tamén que os grupos galegos poden editar con selos do país. Empezan os 80, como falaba na charla anterior Alfonso, de Cítola, dos grupos que empezan pouco a pouco, dos selos, perdón, que empezan pouco a pouco a xestionar ese novo talento que empeza a aglutinar nos 80, con grupos, neste caso de Cítola, case todos pre-movida, antes de que eclosionara a movida realmente, porque hai que ter en conta que a maior parte dos grupos da movida posteriormente graban con selos nacionais, non? Como Dro, como os selos da época, pero realmente estes grupos da pre-movida que tiveron moitas dificultades para poder gravar, porque hai que ter en conta que incluso nos 80 había poucos estudios de grabación en Galicia, ainda que empezaba a haber algún, pero a maior parte tiñan que ir aos estudios Cascabel en León, onde aí estuvo Alvarito Lamas, que foi o introductor da steel guitar, estivo en bandas como Los Limones, Los Secretos e demais, que estivo ali como técnico de son. Realmente estes grupos, Citola empeza, estaba Tasende, estuvo Romaní, empezan pouco a pouco a aglutinar estes novos sons, que empezan a chegar coa premovida. Aí temos a Metro, o grupo de Carballo, cunha portada icónica cunha foto de Xulio Correa, Clunia, que se falaba antes, Sombras de Frac, que eran New Romantics, empezaban a tirar polo lado sinistro un pouco, e Bar, que é un grupo no que estaba Gelis Feijó, que foi unha das poucas mulleres vocalistas, ou outras bandas como naquela época, como posteriormente, como Voces de Ultratumba, un grupo íntegramente femenino de punk, ou outras formacións, pero realmente empezou a haber a posibilidade de empezar a xestionar todo ese talento da nova ola. Aquí en Santiago tivemos Edigal, que era o selo de José Antonio Couceiro, que directamente empeza tamén a seguir esa vertente que inician selos como Cítola, que é empezar a xestionar ese rock, eses sonidos máis modernos e urbanos. Realmente Edigal foi unha plataforma que permitiu gravar a moitos grupos que de outra maneira non pasarían do estado de maqueta a plastificación en vinilo. E sobre todo, se por algo pasa a historia de Edigal, independentemente dos problemas económicos que levan posteriormente a unha transformación e demais, en Clave Records e outros aspectos, foi sacar os primeiros discos de Los Suaves, sacan tamén o primeiro disco de Luar na Lubre, sacan o primeiro disco de La Rosa, sacan o primeiro disco de Los Limones, aí pon Los Limones del Caribe. Realmente non o saca Edigal, ese disco saca Número K, é dicir, era o Número K de Santiago, que era de Pontedeume, un dos que levaban nese momento, que era amigo de Santi Santos, de Los Limones, paga a grabación, o que pasa que como non tiñan un selo, pois o edita Edigal. De feito, pola parte de atrás, na contraportada, pon Número K Records, creo que foi a única referencia que sacou o Número K como local insigne e como selo. Sobre todo Terminal Norte, que o temos aí. Terminal Norte é un deses grupos que quedan esquecidos totalmente na historia. Terminal Norte é o único grupo que grava o concurso de maquetas da revista Rock de Luz. Realmente Golpes Bajos grava cando era Rock Especial, pero realmente os seguintes que gravan é Terminal Norte. En Terminal Norte temos Alvarito Lamas, que é o introductor da steel guitar en
en España. Casi todas as grabacións dos 80 que hai unha steel guitar está Álvaro Lamas, Los Secretos, Dinamita pa los pollos, Los Limones, Terminal Norte, todas as grabacións as fai Alvarito. Alvarito foi unha persoa que deixou de estudiar con 14 anos e que embarcouse nos nórdicos, que eran os barcos que ían facían no norte de Finlandia, Suecia, tocaba o piano mentre a xente ceaba neses transbordos, non? E di que nunha parada de descanso en Pontevedra, porque ele tocaba con moitas orquestas daquela nos micros, nunha tenda ve un catálogo de Fender e ve que hai unha steel guitar e a pide, non? E chegará e dille, bueno, non sei, vou a pedimos, non tardou meses en chegar, veu directamente de Estados Unidos, e din que neses nórdicos di que ia intentou durante meses tocala, non? Porque el escoitaba programas de folk, sobre todo country, para intentar captar, digamos, ese son, non? E di que non aprendeu a tocar ata que veu un vídeo, porque a tiña ao revés, e non sabía como tocaba, ata que veu o vídeo, e cando veu o vídeo aprende. En ese momento empeza a introducir a steel guitar en moitísimos grupos rock nacionais. De feito, músico de directo con Los Secretos, moi amigo de Enrique Urquijo e demais. Empeza pouco a pouco, e aí están as dúas formacións que tivo, que son Terminal Norte e Limones, non? Pero xa digo, foi algo totalmente necesario, porque estos son os máis representativos e grupos importantes, pero sacan moitísimos grupos, incluso que de outra maneira non gravarían, como Bajo Nicotina, como grupos da premovida viguesa, Vida Bebida, o sea, grupos de rock urbán que de outra maneira non terían grabado, non? Sons Galiza que falaba tamén Alfonso, Sons Galiza e o de Eloi Caldeiro, que se quero facer hincapé por un aspecto, non? Porque edita o que se considera o primeiro disco de hip hop en Galicia, ainda que están os Resentidos sacando discos antes, sí que é certo, pero digamos de disco de hip hop non no sentido de Antón Reixa, que non era un MC, nin os Resentidos levaban un DJ, senón en canto a cultura hip hop con graffiti, con cultura real de barrio e demais, que foi o proxecto de Charlie G, que o edita tamén Sons Galiza, que considera a primeira grabación hip hop, aínda que chega no 90, pero hai que ter en conta que nesa época Sons Galiza está en Lugo, pero en Lugo hai unha importante colectividade hip hop, de feito, das máis importantes de breakdance nos 80, e dai onde sale Charlie G do breakdance, empeza directamente a dinamizar un pouco e a xestionar todos estes aspectos. Aí tamén están Los Contentos, aínda que Sons Galiza sacaba fundamentalmente folk, e sigue sacando fundamentalmente folk, tamén grabou grupos locais que, sobre todo de Lugo ou da provincia, que consideran importantes. Están Los Contentos, pioneiros do garage, e tamén Yellow Pixoliñas, que falaba antes Alfonso tamén do Xabarín Club, que se os coñecemos fundamentalmente polas súas cancións no Xabarín Club tamén, non? Que sacaron con Sons Galiza. Realmente, en canto empezan a chegar os anos 90, empeza a chegar nos 90, un aspecto que temos que é fundamental é que empeza pouco a pouco a establecerse unha industria local en canto a salas de concertos, redes de salas de concertos, empeza a haber tamén unha distribución máis normalizada do que son as edicións, empeza a normalizarse tamén as edicións, hai un fenómeno de autoxestión e de fanzines tamén moi importante, empeza tamén a eclosionar algo que hoxe en día é unha palabra totalmente denostada e que xa non sabe moi ben que significa, que era ese indie, non, dos 90, pero realmente empeza a haber unha industria, aínda que un aspecto fundamental que segue sendo unha carencia, polo menos que eu percibo a nivel persoal, é que case toda esta industria que se xera, en xeral, acaba vinculada a selos do exterior de Galicia, ou incluso casos como de Musrow Pill, o que empeza a funcionar despois no 2000, que acaba xestionándose ou establecéndose como axencia fora do que Galicia, non? Realmente, nos 90 hai esa eclosión que, para min, por iso aí ven o título da charla dese Horizontes, non? Despois de facer esta revisión do pasado, sí que me gustaría centrarme no presente,
porque no presente sí que vimos unha situación na que posiblemente entre o 2007 e este 2020 nunca houbo tantos grupos en Galicia en canto a cantidade, calidade, en canto a diversidade de estilos, en canto incluso a proxección fora de Galicia, pero sí que sigue habendo carencias en canto á xestión de moitas destas cousas dende aquí ou con unha industria propia, non? Sobre todo se falamos de selos discográficos, menos de management, porque sí que hai máis management, é algo que sí que gañamos na actualidade, compañías de management que xestionen o talento dende aquí, non realmente, pero sí que moito do que temos aí en pantalla, todos estes colectivos que moitos xa non existen, como foi Porno, Ourense, Discos da Máquina, que temos o logo aí á dereita, parte superior, Seara Records, Agasi, que funcionaron en Lugo, Metamovida, todos estes colectivos, a maioría, quitando CGTH e Ferro Records, no, que é un selo que levou con Sergio Peck, realmente a maioría foron desaparecendo. Non deixaron, como diría Grel Marcus, rastros de carmín, non? Nas copas, realmente deixaron discos para min fundamentais, moitos deles, pero non quedou ese pouso mellor a nivel dunha difusión, e o problema que comentábamos antes de comezar a charla, non? Que segue sendo difícil acceder a moitas destas grabacións, non? Decía Fran Zappa que lo de que o underground tes que ir ti, non? Sí que é certo, non? Ao underground a autoxestión tes que ir ti. Tes que ir ti aos sitios onde está, porque non vai chegar a ti como chega outro tipo de música, non? Entón, o que pasou fundamentalmente con isto, me acordo, Porno foi un colectivo para min maravilloso, que tiña un lema, non, que cando deixaron de funcionar, non, que dicía que nós non somos autómatas, o importante era que comezaras ti a facelo, non? É dicir, a súa idea era que te deses conta de que podías facelo e de que ese do it yourself, ese faino ti mesmo, podía funcionar. Eu creo que foi fundamental para nós, para moitos, porque se chegamos a montar Ferro Records nun momento foi porque nos dimos conta, gracias a todos estes colectivos, de que se podía facer, non? E de que non era tan complicado, e de que era factible, non? Realmente, eu me acordo que Porno, antes de desaparecer, fixeron un pequeno festival en Ourense que se chamou Pelea, e fixeron unha mesa redonda. Chamaron a todos os colectivos que funcionábamos en Galicia naquel momento, e fixemos unha mesa redonda a ver que se podía facer de cara a fomentar un pouco as cousas e intentar deixar de facer a guerra todos pola nosa conta e empezar a aglutinar un pouquiño todo, non? Eu me acordo que naquele momento a única intervención que dixen foi que o único que pensaba era que se non se daba o paso cara a profesionalización, todo isto era flor dun día que directamente desaparecería da mesma maneira que chegou, non? Porque ao final aparecen as familias, os fillos, aparecen os traballos, e todo eso que é un hobby tes menos tempo que dedicarlle. Se non podes vivir delo, ao final vas a ter menos tempo que poder dedicar, non? E me acordo que aí plantexouse en plan, pero nós non o facemos por eso, había un espírito máis punk nese sentido, non? É certo, é loable de que tal. E falando do tema, acordome que falando do tema con Javier Álvarez de Fluzo, que para mí unha mente moi lúcida, que sempre ponmo contrapunto, e a veces cando falamos de cousas, desas persoas que despois de falar con elas sais dándolle voltas ás cousas e ao mellor cambias de opinión incluso sobre moitas, non? Acordome que me dixera, pero tens que darte conta que non hai por que profesionalizalo, non? É dicir, o underground realmente o que fai é crear bombas de profundidade de tempo, non? É dicir, nós non somos Inditex, non vamos a dedicarnos directamente a comercializar isto. Nós somos a ferretería do barrio, non? É dicir, nós facemos bombas de profundidade de tempo no sentido de que o que importa é que alguén nun momento determinado colla esa grabación, colla ese disco, e algo faga clip na súa cabeza e que realmente o incite a coller unha guitarra, a coller un instrumento ou a facelo, non? Que falábamos de facer as cousas por nós mesmos, non? Eso que creo que é importante do underground, e sí que é certo, non? E o underground é que pasa un pouco na industria en Galicia, non? É dicir, hai como dous bandos en teoría, non? É dicir, están os que son profesionais disto, xestionan, mercantilizan e consiguen vivir de todo isto, e tamén hai un underground moi importante
que o que fai é crear estas bombas de profundidade de tempo, que ao mellor hai máis romanticismo, ao mellor hai máis unha vocación distinta, en certo modo. Isto foi importante porque non só foron estos, houve moitos outros máis, moitos siguen funcionando. Despois ven Mitchell pola tarde de Solo Folar, por aí está Ulomanía, na zona de Cambados, disco episcopal que funcionaban en Lugo, Liceo Mutante, que en Pontevedra, que é un dos focos fundamentais tamén da autoxestión en Galicia, Las Grabacións, Pantera e Ribarne, Grabacións de Impacto en Coruña, Interruptor, que é esa que temos ao revés, Hombre Montaña, Radix, hai moitísimos, non? Para que nos fagamos unha idea da cantidade de proxectos basados na autoxestión en underground que houve en Galicia, que moitos teñen voz pola tarde, que é importante que nos demos conta de que en Galicia o gran valor que para min tivo nestes anos foi fundamentalmente todo isto. É dicir, ir a unha tenda, ir ao Corte Inglés e buscar discos fora do que é a música tradicional ou folk de artistas en galego, ou os que poñía Alfonso aí, Andrés Suárez, tal, é unha xestión, digamos, do talento que se fai dende fora, dende multinacionais e demais, pero non temos unha industria local realmente xestionando todo ese talento. Sí que temos Sni Records, Management, Esmerarte, temos sobre todo unha xestión de management moi importante, festivais moi importantes, pero realmente o gran patrimonio para min, polo menos nestes anos, foi un pouco toda esta labor de xestión de todo este talento dunha maneira distinta que foi este underground. E de feito, eu coido que cando se revisen discos posiblemente, igual que agora falábamos de NHU, discos que no seu momento posiblemente non foran nada a nivel comercial, pero que sí que son reverenciados hoxe en día por o seu atrevemento, a vanguarda, por facer unha grabación dun estilo que nese momento non se facía, posiblemente cando historiadores, a xente que veña despois, bote mirada para atrás, posiblemente estén moitos destes grupos de autoxestión e moitos discos que hoxe en día pasaron totalmente desapercibidos e que alguén nun momento determinado diga mira este disco de synth jazz ou mira este disco de tal. Eso posiblemente pase, non? En ese sentido sí que é certo que o underground, eso é unha visión que polo menos os que nos consideramos participando desto con Ferro Records levamos sacando, celebramos o 7º aniversario este ano, 7 anos sacando discos deficitarios, non? Pero que realmente ese non é o obxectivo, non? É dicir, o obxectivo, moitas veces cando underground saca un disco sabe perfectamente que non vai a ser algo rentable moitas veces, non? Pero faise por un espírito distinto, en certo modo, non? É un aspecto distinto, porque creo que hoxe en día sacar discos físicos é un atrevemento e fora do romanticismo, en certo modo. Eu que traballo no instituto, a veces os rapaces dilles que regalas un disco e te din que non o queren porque o teñen no móvil, o teñen o Spotify, teñen listas de YouTube, non teñen ni reproductor a maior parte da xente nas casas. Entón directamente chegou un cambio de paradigma total na que moito recoñezo que seguimos funcionando con mentalidade século XX cando estamos xa no século XXI, e é certo que a industria musical cambiou por completo, non? É dicir, porque os recursos que ten un selo, que temos nós como selo, que son sempre o merchandising, hoxe en día se venden máis camisetas que discos, algo que temos comprobado directamente, venta de merchandising, a distribución digital, que xeralmente non dá números moi grandes, salvo que superemos 100.000 visitas, é dicir, ou que superes cantidades importantes, e sobre todo despois está os discos, que en xeral case todo underground busca amortización, poden dar algo de cartos e demais, pero non é o máis importante, e o management que hoxe en día é o que están tendendo. Non case todos os grandes selos, a xente que está vivindo desto, ten un management que é o que financia, digamos, todo o proceso. E sobre todo, dentro da distribución digital, un aspecto fundamental é a venda as cancións, as series e a plataformas, que hoxe en día é a cara o que está tendendo gran parte da industria. Hoxe en día, coa cantidad de plataformas Netflix, HBO que temos, se pagan moi ben as cancións que se inclúen, porque despois hai que ter en conta que eses dereitos de emisión véndense despois a distintos países, por número de emisións hai unha rentabilidade bastante grande. Entón, a maior parte da distribución digital, máis que en escoitas, que dá un marxe pero non tan amplio, o que dá cartos son eses dereitos e a xestión deses dereitos.
selos como Subterfuge e demais, en Madrid e demais, pois viven directamente da xestión destes dereitos. Non? Fundamentalmente porque unha canción inclusión, nós temos grupos como Carlos Ordóñez, que é un grupo que levamos, un artista que levamos nós, meteu varias cancións en HBO, e directamente unha canción en HBO maior nunha serie estamos falando de 5 ou 6 mil euros, non? Que directamente pode ir incrementándose en función das visitas. Entón, falamos de cantidades moi importantes, porque 6.000 euros, disto non é moito, pero que 6.000 euros pagan un estudio de grabación, pagan unha edición física, pagan unha masterización, pagan todo o proceso, o que foi o proceso directo da fabricación do disco. Entón, ao final, case todo está tendendo cara á venda. Por iso, moitos destes colectivos que funcionan con edicións en vinilo, cassette, CD, fanzines, demais, teñen unha vocación distinta, unha vocación moito máis romántica en cuanto ao funcionamento. A xestión industrial, digamos, profesional, está tendendo cara a xestión de todos estes dereitos e unhas plataformas e uns aspectos distintos do que viñamos funcionando ata o século XX. Non? E directamente aquí temos moitos outros, estos son máis todavía, hai moitos máis. Non? Aquí temos Erni, que ven Josiño pola tarde, Matapadre, que é a discográfica de Iván, que hoxendía está parada, porque creo que o rapaz que establece o WOS aquí, o WOS Festival en Santiago, leva a Etiqueta Negra, a productora, aí editou gran cantidad de grupos, hoxe sobredimensionados xa en canto a tal como Bala, por exemplo, empezaron grabando con Matapadre, Malandrómeda, sacoulle o disco que fora disco do ano na revista Rock de Luz, Utercine, que ven Marichu pola tarde, en canto a visibilidade do punk feminino, temos Puff Boom, que é un selo tamén de Ferrol, Raso, de aí saiu Bayuca, antes eran Crispis, aí estaba Carlangas e Alan Keipo, que montan Crispis, a Melona, que fan a Melona Cultural, que fan aquí tamén a Melona Festival, Colapso, a dereita, que tamén de Santiago, e a Pablo Electrocut do Muelle, bueno, colectivos que evidentemente xa levan media vida con nós, como son Beasto e Lixo Urbano aquí tamén en Santiago, que directamente era simplemente para poñer un perfil non de todos os grupos e colectivos que en todos estes anos editaron pois centos de discos aquí en Galicia, en moitos casos de moitos grupos galegos, e que dannos unha idea de como pasamos de grupos que circulaban polo mundo, como los españoles, como los Tamara, para ter que gravar e tocar, a como hoxendía temos unha xestión do cultura e do talento dende Galicia en moitos casos, ou incluso talento que se exporta a selos a multinacionais máis grandes, como temos, pois xa digo, moitos dos casos que víamos aí, como Sensenra, que é un rapaz de Vigo que comeza en Sonido Muchacho e que remata nunha multinacional, ou como moitos outros casos. Non? Entón, para min, un déficit que sí que vexo en todo este proceso, que xa digo que me parece maravillosa a escena que temos, os grupos que temos, os colectivos que temos, e a xestión, pero sí que a pega que eu lle poño ao que é a xestión desta industria de cara aos horizontes, ese que aparece no título da charla, e o problema que vexo é que estamos tirando hacia unha política cultural que funcionan con eventismo, é dicir, véndese moito o eventismo, é dicir, vende moito máis un concerto de 50.000 euros porque ven o que sexa que apoiar a cultura local. Para poñer un exemplo, por exemplo, persoal, nós, Ferrol Records, levamos 7 anos funcionando. Ano pasado fixemos un ciclo na pandemia, que foi Solpores, que fixemos 5 datas no Centro Cívico de Canido, que encheuse, eran recinto cerrado 100 persoas, quedou xente fora as 5 datas. Financiou no Concello de Ferrol, foron 6.000 euros o que costou. 6.000 euros, 5 datas, máis de 20 grupos tocaron. 6.000 euros, 3.500 foron o sonido, e os cachés o restante. A produción a puxemos nós, o persoal que funcionamos. Ben, viñeron grupos importantes. Este ano volvemos a recibir. Este ano o presuposto do Concello para nós foi de 0 euros. Para Poesía Salvaxe, o festival de poesía que se fai en Ferrol, foi de 0 euros tamén. Viñeron Sidecars nas festas, ven Alba Molina, ven Newman, veñen gran cantidad de artistas. Entón, que o que pasa? Que vende máis o eventismo.
vende máis os festivais grandes de 2 días que costan 2 millóns de euros que 2 millóns de euros para a xestión de moitos dos colectivos. E non falo de música, falo de danza, falo de teatro, falo de grupos que traballan con rapaces. Falo de que estamos nunha época de eventismo. Estamos nunha época de festivais. Cada cidade e demais ten festivais pagados en gran medida por institucións, diputacións, concellos. Eso a que nos leva para que a min é preocupante. Que non estamos coidando os oíntes, non estamos facendo unha cultura realmente. Estamos creando persoas que van a festivais. É dicir, non estamos creando oíntes, non estamos culturizando ou fomentando unha industria propia, uns artefactos sonoros propios que se compran ou que se distribúen. Non, creamos asistentes a festivais. Sexa por redes sociais, sexa por visibilización de todo eso. Eso a mí preocupame moito, porque incluso estáse contraprogramando dende o público a iniciativa privada e particular. Pasara fai un par de anos en Lugo, por exemplo, co Facela, que fixeras o Caudal Fest contraprogramando de maneira directa o festivals e demais. Chega un momento no que hai que ver que tipo de xestión cultural queremos ter, é a miña opinión persoal, directamente. O bo que ten nese sentido ter un selo como Ferros Records, que non nos dan un duro para nada, é basicamente que nos dá igual. Entón, como tampouco nos van a vetar en ningún sitio, pois non hai problema. A cruz xa temos en moitos aspectos. Entón, un aspecto fundamental para min é ese, que estamos creando asistentes a festivais. Festivais, ademais, que despois non perduran no tempo. Me acordo cando se trouxera o Sonar a Santiago, se vos acordades, fora un gasto inxente tamén, e o mellor, unha apreciación persoal, non é apoiar os festivais que comezan para que perduren e para que xestionemos 20 anos dun festival na cidade na que teñen posibilidade de tocar os grupos locais e grupos máis grandes, ou facer eventos de 2-3 anos ata que hai un cambio de goberno e se acaba a marca, non? Iso para min é fundamental. Aquí en Santiago, por exemplo, vemos tendo o Son do Camiño, Rock in the Way, 40.000 festivais que se fixeron. Para min é algo preocupante, porque vexo que directamente non estamos coidando a cultura. É outro aspecto fundamental. Cando falamos de selos, hoxe en día os selos din hai que meter vinilo de color porque véndese moito mellor, e poñemos un número porque é edición limitada, e metemos unha lámina afinada por non sei quen, porque eso vendemos o disco a 30 euros, non? Eso lévanos a un aspecto fundamental tamén. Eu, polo menos, comecei como eu moitos, todo o mundo comenzaba a comprar discos coas pagas que daban e demais, non? E todo isto, non? Entón, os rapaces de 12, 13, 14, 15, 16, 17 anos poden pagar 40 euros por un disco. É dicir, que perspectiva temos a nivel de xerar novos oíntes, manter esa cultura, esa tradición a nivel de xerar editando físico, e que as novas xeracións entren nese aspecto. Eso é complicado facelo con estes prezos que estamos xerando ou con esa exclusividade. E sí que é certo, véndese mellor un vinilo vermello, véndese mellor un vinilo que un de 100. Temos o caso de Moura, acaba de sacar 4 vinilos distintos, en branco, en negro, en violeta, en tal, cada un ca súa edición exclusiva. Está moi ben, evidentemente hai que vender, é un negocio, e os negocios teñen que ser rentables, é certo, pero tamén hai unha perspectiva que, sobre todo, aí esa é a man das institucións, evidentemente, que é conseguir unha democratización de moitos destes aspectos e, sobre todo, non tender hacia ese eventismo moitas veces, non? Hacia ese, temos un presuposto pequeno, trae os grupos locais, temos 100.000 euros, traemos a Leiva a Plaza do Obradoiro, non? Que iso é un pouco que pasa coas políticas culturais moitas veces, viuse na pandemia, non? Cando había presupostos pequenos, tiramos de grupos locais, cando hai grupos grandes, tal. Entón, iso é un pouco a carencia que eu vexo en todo este entramado de maneira directa, non? Que moitas veces organízanse incluso ciclos en salas. A mí preocupan moito as salas porque as salas están tendo moitos problemas para subsistir. Estánse cancelando nesta época moitos concertos por venta de entradas non suficiente. Creo que é certo que cambia o paradigma, pero tamén é certo que estamos contribuindo
con toda esta festivalización e demais, a que haya ese tecido que creamos, que falaba Alfonso antes dos 90, do circuito de salas, do circuito de grabación tal, tamén depende en gran medida de que haya grupos que van a gravar, de que haya grupos que despois poden rentabilizar esa grabación porque van a tocar. Entón, isto todo é un encaixe de bolillos, non? É dicir, o selo paga a edición física, o grupo paga a súa grabación, paga a masterización. Como reinvirte todos eses cartos? Como recupera? Tocando en directo. Pero se non hai salas non podes ter posibilidade de tocar en directo. Os discos véndense en directo fundamentalmente porque non hai distribución real en moitos dos casos. Entón é unha serie de problemas ou de aspectos. Dentro de todo o bo que temos hoxe en día, sí que hai aspectos que para min polo menos supoño que estarán no debate ou nos debates da tarde. Creo que un aspecto que a min polo menos preocúpame que é toda esta política eventista de festivais. Creo que é importante que haya festivais, creo que son fundamentais, porque ademais os grupos onde poden ver cartos fundamentalmente hoxe en día en eses festivais, pero creo que non pode ser un all-in os festivais. Creo que ten que haber tamén un apoio ás salas, a todo isto. Están pechando moitas salas. Está habendo moitos problemas para todo este aspecto. Bueno, ata aquí era un pouco a miña charla. Non sei se tedes algunha pregunta, algún aspecto que queráis comentar. Venga, adiante. Bueno, boas tardes xa casi. Parabéns, Fernando. Foi un percorrido fascinante, creo, pola discografía e, sobre todo, pola parte esa última reivindicativa tamén, que eu creo que compartimos moitísima xente, vale? Eu teño unha pregunta que casi non ten que ver con musical, pero sí que ten que ver coa industria, que me chamou moitísimo a atención ao ver todas as portadas continuas unha de outras. Nelas vese a evolución no apartado tipográfico, gráfico, portadas, fotografías, gravados, o sea, o diseño, non? A pregunta é se existen algúns estudios concretos sobre estes apartados que están relacionados totalmente, o sea, que alleo ao propio son, pero forma parte da industria, claro. Non, a ver, eu creo que un dos aspectos calquer persoa que lle gusta a música ou que, sobre todo, que colecciona formato físico, sabe que o deseño é fundamental, é dicir, e sobre todo que todos mercamos discos ou pola portada, non? Ou por un aspecto visual, non? É fundamental. Sí que é certo que hai discos a nivel galego, sí que segue habendo unha carencia en moitos aspectos. Por exemplo, Xavier Baliño, que é outro dos periodistas galegos que edita gran cantidad de libros, e ademais ten un libro, por exemplo, de portadas do rock, analizadas tamén, pero a nivel global. A nivel galego, digamos, un libro como tal, hubo exposicións, por exemplo, a que fixo Fastu Sorna a de Xirarei o ano pasado, ademais, non? Hubo exposicións e tal, pero non, digamos, como un traballo, un estudio en profundidade en canto a tipografías, deseños, tendencias, vanguardas, porque aquí hai unha referencia, pero se empezamos a coller discos que teñen escenas costumistas do galego, sobre todo se falamos do folk e da música tradicional, hai portadas brutais de mariñeiros, foliadas, rural, discos de hórreos. Realmente temos gran cantidade. Un estudio como tal non, pero eu coido que sería algo interesante. Sí que hoxe en día en Galicia sí que se empeza a dar esa interesante. Tivemos a exposición de Vítor Moscoso tamén na Luis Evane. Empeza a haber aspectos importantes tamén que o deseño empeza a poñerse en valor. Hoxe en día sí que é certo que no underground moitas veces téndese a que a portada fai o que pode ou o que sabe, non? Pero sí que é certo que temos profesionais brutais hoxe en día en Galicia facendo deseños, non? Como Leo Sousa, como Rubén Domínguez, como moita xente, non? Eu creo que é un aspecto importante, que sí que é certo que tamén sería para poñer en valor todos estes deseños, porque xa digo, hai, bueno, isto porque non está centrado no deseño, non? Evidentemente, se fixéramos unha charla centrada no deseño, hai portadas para mí, polo menos, espectaculares distintos, non? Tanto de pintura, con cuadros de Laxeiro, como o Celso Emilio Ferreiro de Suso Amonde, non só de pintura, senón, xa digo, de case calquer aspecto, non? Fotográfico, pintura, plástica, de todo, non?
Graciñas, é só unha reflexión que cando dixeches que moitos grupos ou agrupacións eran a flor dun día, só le chengado que pero eu creo que esa flor dese día deixou a súa semilla que xerminou en outras persoas ou músicos seguro. Non, de logo, e de feito, eu creo que todos admiramos a grupos que o mellor quedaron nunha maqueta, non? Ou grupos que o mellor quedaron nun só disco. E hai grupos que teñen un só disco e, sen embargo, ese disco é espectacular. O sea, eu creo que todos admiramos a grupos. O que pasa que sí que é certo que é unha pena cando ese grupo tiña ganas de continuar, tiña nivel para continuar e tiña moito que aportar e polo condicionamento que sexa non ten posibilidade de continuar, non? Eso cando é unha pena, cando é unha mágoa, non? É dicir, cando é un problema. E o mellor aí sí que hai aspectos a determinados niveis que sí que poderían axudar a que continuaran, non? É dicir, é un aspecto, o sea, evidentemente, claro que é fundamental. Eu creo que a música, incluso hai mellor hai grupos que teñen un só single que é a canción da vida de alguén, non? Polo que sexa, non? É dicir, porque coñeceu a súa muller con esa canción, porque é unha canción que lle recorda é o bonito da música, non? Que a música, eu creo que é a mellor máquina do tempo que existe, non? En certo modo. É o que nos permite viaxar sentimentalmente dentro do que é a nosa propia vida, non? En certo modo. Polo menos, a min pásame, non? Sí, hola. Eu quería incidir en dúas couseñas, algo que tamén falamos un pouquiño antes, pero no que ti falabas. Unha é a realmente deixar clara a necesidade dese equilibrio entre a profesionalización e a pervivencia de calquer tipo de activismo, sexa underground ou non underground, en todos os estilos, en todas as variedades que poida haber da música, non? Quer dizer, a profesionalización como unha necesidade, a comercialización como tamén unha das patas desa profesionalización, porque a comercialización, sin comercialización non existe profesionalización, quer dizer, non se pode ser profesional se non tes a maneira de vender algo e alguén que cho compre, que cho queira comprar polos motivos que sexa, non? Pero logo, evidentemente, efectivamente, ten que haber ese equilibrio co activismo cultural, se queres chamar romanticismo, xa non sei se chamarlle romanticismo, porque a veces creo que é unha cuestión de que ti queres facer algo que ves que non fai outro. Entón, tomas ti a decisión, como te dices, de facelo ti mesmo, basicamente porque non o fai ninguén, non? Entón, ese é unha dos puntos do que me gustaría que faláramos un pouquiño máis dese equilibrio necesario entre ambas cousas. Logo, no que dis dos festivais, a ver, evidentemente, o modelo dos festivais está posto en entredito desde hai tempo por eses motivos que te dis, basicamente polo seu moi pouco, moi baixo valor de creación de públicos musicais ou de apreciación da cultura musical. E si é certo que hai outros motivos polos que se fan os festivais que non podemos obvialos, que son os motivos turísticos, de promoción de sitios, de alcance, un pouco que utilizan moitos estamentos para sacar cabeza por varios motivos, non? Logo tamén é certo que hai outros festivais, é dicir, Non, sí, dende logo. Claro, é dicir, hai festivais dun tipo e festivais de outros que tamén teñen o mellor que ver con ese equilibrio, non? Sí, non, e de feito aquí temos o exemplo do WOS, que para min, que gañou premios a nivel europeo de mellor festival indoor, non? O WOS, e realmente, para min, é brutal que se fixera algo así aquí en Santiago, partindo da base de que non había un público real, non había un público real de electrónica aquí en Santiago e conseguiu crear unha referencia a nivel real. Por iso digo que Iván, que non está de máis, pero Iván podría contar, porque é amigo, coñece de máis, todas as dificultades que tivo e que ten para poder sacalo adiante, incluso pese a institucións. É dicir, non tivo un apoio moi grande, o sea, nese sentido. Por iso digo que realmente ten que haber un equilibrio, é certo, pero é importante que coidemos tamén todo isto, porque eu creo que o tempo é o que dictará
como valorará culturalmente o que se fixo nestes anos, non? O pozo que quede de todo isto, non? Entón, eu creo que esos xestores culturales teñen que ter, pero, por exemplo, como falaba antes tamén Alfonso de Marcos Lorenzo, que Marcos Lorenzo é técnico de cultura en Ferrol, e levou moi ben con ele, é amigo, e axudounos moitas veces. Nos Ferrolrecos fixemos a exposición de Andrés do Barro, o disco tributo ano pasado, fixemos tamén unha exposición sobre o Banderón en Ferrol nos 80, e foi gracias ao seu, porque unha persoa amante realmente a cultura e que axuda a que saian todas estas iniciativas non adiante. Pero el contábame todas as dificultades que hai, como se organizan moitas veces festivais dende o público sen facer un estudio de rangos de idade, de público que vai ir dirixido, de como hai exclusións directas de o que falaba antes Alfonso tamén dos nenos, como non se fai directamente, hai mesturas de todo tipo, porque ao final acaban mandando managements, historias, meto este, traigo este, pero meto a este. Entón, realmente, ao final, eu creo que necesitamos non só xestores culturais, creo eu, senón que os xestores culturais podan facer o seu traballo. Porque hai xente que sí que quere facer ese traballo e que quere marcar determinadas políticas culturais, pero ao final a última palabra non a ten un xestor cultural, xeralmente. A última palabra moitas veces o ten o conselleiro de Cultura da esa localidade ou outro tal, que son os que deciden ao fin e ao cabo se se fai ou non se fai, non? Eso é complicado, e ten que haber un equilibrio. Para min é fundamental, polo menos, que haya un equilibrio. Creo que tamén é necesario que haya os grandes días. Eu son o primeiro que aquí en Santiago teño a oportunidade no Monte de Gozo, aproveitando os Xacobeos, de ver a The Cure, de ver aos Rolling Stones, de ver a Bob Dylan. Creo que tamén é importante porque tamén son concertos para o recordo de moita xente. Pero creo que ten que haber un equilibrio entre eses días sinalados e o día a día. Porque, ao final, a cultura é máis o día a día que os concertos de cada 4 anos. Creo eu, O sea, opinión persoal. Nese sentido, polo menos, é o noso compromiso como colectivo. Nos en Ferrol o que intentamos é unha escena que prácticamente non existía na cidade, agora vemos que sí que existe, e vemos que sí que ten visibilidade non só en Ferrol, senón en Galicia. E iso para nós é o noso traballo realmente nese sentido, que nos buscamos realmente, que é que eses grupos que antes tocaban para 10 persoas en Ferrol, ahora tocan para 20, pero ven que a veces tocan para 200 ou 300 e teñen a posibilidade de medrar, non? Ese é o noso obxectivo, polo menos, non? Gracias. Gustaríame preguntarche que desde como organizas desde un selo independiente, coas limitacións que ten, unha parte de que sea sostenible de algo que falaches fai un momento, que é o publishing. As empresas de publishing, para poder chegar hoxe ás grandes asencias, non? De un HBO, un Netflix, vos os xestionades de maneira autónoma, como xestionades o resto do selo, ou contades con asencias especializadas en publishing? Non, a ver, o noso catálogo o temos en Altafonte, está vinculado a Altafonte. Entón, toda a distribución digital de Ferrolrecos está en Altafonte, está xestionada e tributada vía Altafonte, evidentemente, tamén despois hai que facer as declaracións da renta, ademais, declarar todos os beneficios directos, porque ademais está regulado, non? É a maneira, ademais, de poder facelo. E directamente, esa distribución digital hoxe en día é totalmente fundamental, porque é un pouco como que é a maneira de, digamos, de estar no mundo, é dicir, as edicións físicas facemos porque nos mola e demais, pero realmente sabemos que no mellor dos casos vai a chegar a 200 persoas ou a 100 persoas. Sen embargo, nos editamos os últimos discos de Chicharrón. Chicharrón ano pasado tivo máis de 100.000 escoitas en Spotify. Pero, bueno, para que nos fagamos unha idea, traducido en cartos, deu uns 200 euros en tal. Quero dicir que para que nos vexamos unha idea de que tes que ter moitas reproduccións ou tes que vender eses dereitos a algo audiovisual,
para poder rentabilizar esa distribución. A maior parte dos grupos que coñezo pode darlles anualmente 30, 40, 50 euros, 60, 70, 100, pero se non empezas a meter ceros nas visualizacións e nas escoitas non hai unha xestión. Co cal, se te fixas 200, 300 euros, tendo en conta que un estudio de grabación ao mellor te costa 1.000 e pico, que un mastering te costa 1.000 e pico, que unha edición en vinilo costa sobre 1.800 euros facer uns 300 copias. Entón, directamente ao final, segue sendo moi pequena, digamos, a amortización que supón para o underground, digamos, todo isto, salvo que metas unha canción nunha película, metas unha canción nunha serie, Chicharrón tiveron varias cancións nas películas de Zarauza, ademais, pois un pouco a maneira de directamente de xestionar un pouco, de ampliar, non? Pero a distribución é complicada, porque, bueno, pois porque evidentemente abrirse camiño é difícil, hai que ir posicionándose, hai que ir entrando nas listas, Spotify funciona con que ti cando vas a estrenar un disco podes presentar unha canción aos editores, entón directamente tes que facer unhas semanas antes, tes que presentala, se alguén a acepta pode entrar nun playlist, se entra nos playlists supoñen escoitas, porque eses playlists teñen a veces millóns de escoitas, según no que entres pode dar moitas visualizacións, entón xa é un mercado no que tes que ter un... sí que buscamos posicionamento, buscamos listas, pero non, digamos, somos francotiradores dese mercado. Evidentemente, a xente que sí que está profesionalmente desto, sí que xa busca, digamos, ese posicionamento en listas e demais, esa búsqueda directa. Esas listas que poña antes Alfonso, que chegan a eses niveis, hai casos particulares de xente que dende a autoxestión e o particular chega a estar en listas dese tipo. Hoxe en día, sobre todo, TikTok é unha auténtica locura. Temos un grupo que chegaronlle 100 e pico euros de TikTok. E non sabe por qué, porque estuvimos buscando porque estaba nun TikTok viral xaponés unha canción súa e non se sabía por qué. Porque claro, o bo que ten isto é que ti nas plataformas, nas stories e todo isto, podes poñer unha canción de fondo. Se esa story é viral e chega a toda esa xente, cada visualización conta como unha escoita do teu a canción. Entón, se consigues xestionar desa maneira, pois pode realmente dar. De feito, hai moita xente que xa está utilizando TikTok como plataforma fundamental para gañar posicionamento en canto a escoitas. Entón, ao final, digamos, daría para moito, porque xa digo, o que é a distribución digital e o que é a xestión digital, e sobre todo o que é o posicionamento no digital, dá moito de sí e require moito tempo tamén, moito tempo. Por iso digo que os que estamos no underground non temos tanto tempo, sí que intentamos facer un ABC mínimo de cousas que melloren ese posicionamento, esas visitas, pero evidentemente hai xente que ten oficinas xa con xente que está buscando ese posicionamento, non? Entón, evidentemente, iso é moi difícil competir con todo eso, claro. E cando falabas a última xa, non, do tema dos grandes festivales, non? E de facer un pouco tecido, non, cultural, repartindo o xogo, non, por decirlo de alguma maneira. Cando falas que o final quen ten a última palabra para asignar o presuposto son os conselleiros e que os asentes culturales moitas veces non é que non queran facer, senón que queren pero que non poden, hai algunha, porque é unha cousa que é recurrente cando pois falas coa xente que estades os que sodes os asentes culturales na industria musical, é unha queixa moi recurrente, non? É unha cousa que estades todos moi de acordo. Entón, cal é o problema, ou cal crees ti que é o problema para que solamente se poñan os grandes presupostos cando é o Xacobeo, ou en Vigo cando é o de Castrelos, non? Que ves presupostos que son obscenos e que despois non hai absolutamente nada para o que é o tecido de base, non? E que se hai algunha estrategia, se tedes algún grupo de traballo, se hai algo para facer chegar a eses conselleiros que hai que crear cultura desde abaixo. Non, a ver, hai reunións, incluso, por exemplo, en Ferrol houve dúas asambleas da cultura na que convocaronnos a todos os, digamos, dentro da cidade, os que formamos parte. A ver, eu quero deixar claro unha cousa. Ferrol Records, nós non facemos management. Non facemos management. Si que conseguimos
actuacións para grupos, temos contactos e cousas que axudamos os nosos grupos, pero realmente o management, nos, por exemplo, traballamos con Urdime, traballamos con Esquí, o management de Marcos Gendre, que son os que realmente fan management e elevan os grupos. Nos editamos. Nos somos un selo discográfico a bella usanza, non facemos management. Primeiro, porque non temos tempo. Segundo, porque a min é un mundo que non me gusta tampouco, e Sergio, o meu socio, tampouco, entón directamente non entramos aí. Pero sí que criticamos en certo modo determinadas políticas, nada máis. Non por un interés propio, porque nós, xa digo, nunca levamos unha comisión dunha actuación de ningún grupo que este con nós, nin directamente nunca funcionamos como un management, non? O sea, nos, se de repente nos din, porque temos moitos contactos, pois te din, vamos a facer un festival, necesitamos a tal, bueno, pois mira, nós temos estes, realmente lle sai un bolo e a eles, non? E a xestión é deles, nós non o facemos. Pero sí que atopamos un problema nese sentido de que o mellor era máis importante, xa digo, que quede un pozo e que se plantexen as cousas máis a largo plazo, nada máis. O sea, nos simplemente unha opinión, incluso como consumidor tamén de festivais, o sea, aínda que cada vez menos, pero sí que considero que, bueno, que as políticas culturais tal, o aspecto ese. Bueno, pois porque os conselleiros moitas veces, pois xa o vemos, moitas veces os conselleiros, hai xente que é conselleira de cultura nun concello que sí que ten un interese cultural realmente de saber o que está acontecendo no seu comarca e que hai que potenciar e demais, hai casos nos que non. Hai casos nos que hai un descoñecemento moi grande. A nos pasou unos non vou a decir tal e demais, pero pasou unos de plantexar cos xestores de cultura, é dicir, cos técnicos de cultura, un proxecto que englobaba todos os estilos musicais da comarca, ademais tal e cual, e que veu o conselleiro e dixo, non me soa ningún, fora. Traemos a Andrés Suárez, 30.000 euros. Eso pasa. Entón, claro, é dicir, pero que eso pasaba nos 80, cando no concello de tal se traía La Oreja de Van Gogh porque era o grupo favorito da filla do tal, xa pasaba e pasou sempre. Entón, realmente non é nada... Xa o dicía, mira, eu saquei ahora a biografía de Sosamonde, decía Sosamonde, que Sosamonde, que foi a tocar a 40.000 sitios pola comida e pola gasolina, dicía que a gran pena que tiña é que cando non había cartos o chamaban a él e que cando había cartos chamaban a Azúcar Moreno. Eso xa pasaba nos 70. Segue pasando, en certo modo. Son políticas, non só de aquí, ollo, o sea, isto é algo xeral. Hai modelos europeos que funcionan de outra maneira, países que funcionan de outra maneira. Por exemplo, no norte de Europa hai axudas para tocar por Europa por kilometraxe para os grupos noveis, e funcionan directamente. Presentando o kilometraxe ás salas, pois directamente hai unhas axudas e unhas subvencións. Cando foi aquel, falamos antes dos contentos, cando foi aquel todo ese garage de Noruega, Suecia e demais que chegou a Europa, foi porque había axudas directas na que os rapaces alquilaban unha furgoneta e podían ir ata Alemanha tocando por toda Europa e presentaban o kilometraxe e lles dicían, mira, gasolina, estancias e tal, 5.000 euros, tocaches por toda Europa. Por que viñan eses grupos a tocar? Eso son políticas. Eso é unha política. Por que se exportaron todo ese metal do norte de Europa, todo ese garage? Pois se exporta directamente porque hai políticas e vemos que as políticas dan resultados. E ti os grupos de unha determinada zona das unhas axudas para que circulen buscando bolos e hai unha axuda de maneira que non perdan cartos, rapaces de 20 anos que ten un bolo e que teñen un verán de 3 meses, estou seguro que se irían a tocar. O que pasa é que se sais a tocar, evidentemente, te deixas 200 de gasolina, 300 de furgoneta, 300 de estancia e tal e cual, e chegas aquí e perdiches 1.500 euros, pois non hai grupos, Eu é un aspecto que sí que me preocupa realmente, que non pervivan as cousas. E incluso outro tema que xa se diría para outra charla, que sería, por iso aí está o Arquivo de Galicia, que é fundamental, é a non pervivencia das copias. A min, unha das cousas que máis me preocupa é a non pervivencia de copias físicas. Fundamental. Cando sai un disco inglés americano, edición aniversario 20 anos, 3 CDs a maiores de tomas da grabación, de tal e cual. Aquí non hai nin as grabacións moitas veces.
Eu pasoume con copias e demais, cando fixéramos o libro Galician Clips, hubo xente que conseguiu a copia do videoclip que era a que había nun rocho, unha caixa de humidade, un VHS ali perdido. É un problema non só do música, do audiovisual e de todo. Non perviven as copias. E de todo isto que vai a quedar? Pois hai moitas cousas que non van a quedar. Eu cando fago un libro, pasoume moitas veces de dar eu a copia do disco á persoa porque non o tiene. De conseguilo, de tal, pasoume con varios tal, por exemplo, incluso hablando de aquí de Santiago, Alberto, Elixo Urbano, Eutanasia Activa, é o primeiro grupo de punk que grabou en Reintegrado en Galicia. Cando se entrevistei para unha historia da música en Galicia, non tiñan copias. Falei con Alberto e lle conseguín as copias para eles. Pasan situacións dese tipo, xente que as perdeu nas mudanzas, xente que as perdeu porque tal, separacións que quedaron tal, casas dos seus pais que hubo limpezas e tiraron todo. O sea, hai moita xente que non ten nin eles as copias. Eso é algo que a min preocupame moito porque creo que é fundamental que haya nos arquivos que queden copias. Porque creo que, se non, falamos de cousas etéreas. E cando alguén faga a historia de Galicia, que non serei eu, será outra persoa, cando faga do 1952 ou 2054, pois o mellor diremos, e as copias estas non están digitalizadas, non, é que estaban nun Batcam, e Batcam desapareceu, porque Batcam dudo moito que dentro de 40 anos haya Batcam, o mellor sí, pero pasará como MySpace e demais, desaparecerán. Entón, directamente, quen salvaguarda esas copias físicas? Porque o digital está moi guai, pero cando hai un apagón do digital, que xa empeza a velo en moitos aspectos, páxinas que se actualizan, servidores que se deixan de pagar, grupos que se enfadan e borran todo do Batcam. Todas as copias físicas, onde quedan? Cando falemos de non, foi o primeiro grupo galego que fixo trap en Reintegrado. E onde está a copia? Ese é un problema. E creo que as administracións, nese sentido, creo que é fundamental que, para min, polo menos, a nivel particular, creo que para min é fundamental, porque eu falando con Marco Maril, que da Peñino e demais, coincidíamos en moitas cousas, que hai moita xente que está moi preocupada por que vai a acontecer, onde vai a quedar eso, non, realmente. Porque hai moitas cousas que están nos depósitos legais, porque se fan depósitos legais. Nos facemos depósito legal, mandamos 3-4 copias, pero que hai moito destos discos underground que non hai depósito legal. Hai edicións de 50 copias que quedan entre os membros do grupo 30 e que hai 20 copias circulando por aí. O sea, que hai moitas cousas que non están quedando no tal. Para min, xa digo, é un aspecto que preocupante da actualidade. Alguna pregunta máis? Bueno, eu quería agradecerle isto a Fernando e a Alfonso a visións complementarias que nos dieron sobre o panorama do disco en Galicia. Particularmente isto que acaba de dicir Fernando é unha preocupación que tuvemos dende o Arquivo Sonoro de Galicia, Cristina e todos os que estábamos aí implicados, porque vimos realmente a dificultad de facernos ca produción discográfica do país e realmente creo que é un problema que ainda está por solventar e que tenemos que botarlle man porque hai que resolverlo. E, ademais, efectivamente, é un problema non solamente da industria discográfica, sino de prácticamente toda a producción cultural. Audiovisual, de todo, videoclips, onde quedan todas esas copias, non? Pero hai un tema que non saiu aquí e eu, como son maniático da radio, quería sacalo, non? Realmente, a radio é un motor para a música fundamental. Non se entende todo o que é un movimento musical a partir do rock, por exemplo, sin as radios piratas inglesas ou si todo o movimento radiofónico que supunxo a revolución da frecuencia modulada. Aquí, en Galicia, claro, non estamos apartados totalmente do sistema radiofónico porque non hai sistema radiofónico. Hai un sistema centralizado en Madrid que ten aquí aparatos repetidores, non? Pero realmente toda esta produción da que falamos hoxe quedou excluída doblemente da radio. Por un lado, polo papel que significa a radio como impulsora das ventas, non? Non hai máis que ver que os grandes éxitos, por exemplo, Antes do Barro, se deben a que os 40 principales introducen ese tema, o difunden, e iso multiplica as ventas dunha forma colosal.
Pero que, ademais, hai un segundo aspecto que pasa moi desapercibido, e é que a radio xenera máis de 4 millóns de euros anuales en dereitos de autor, que, evidentemente, se non te programan na radio, non vas a recibir como intérprete. Co cal, realmente, aí hai unha doble exclusión que para min sempre foi moi preocupante e que, lamentablemente, pois a Radio Pública Galega non supo resolver tampouco. Hai unha pequena sección durante uns anos que eu creo que foi moi importante, que foi Radio 4, unha serie de programas musicales de Radio Nacional de España. É sorprendente porque, por exemplo, eu que vivín os finales do franquismo en Cataluña, as radios catalanas, que eran españolas, pero que tiñan programación propia, enchían de contidos musicales locales as súas programacións, cousa que aquí nunca pasou para nada, e que ali foi moi importante, porque, efectivamente, en torno, fundamentalmente, a Radio Peninsular de Barcelona e a unha serie de emisoras que programaban música local, se creou unha difusión de todo isto que se acabou, lóxicamente, acabou repercutindo na industria da edición, non? Lóxicamente, estamos falando de realidades totalmente diferentes, porque, evidentemente, ali xa había unha industria editorial moi potente. Pero quero destacar que, realmente, radio e industria musical sempre foron moi da man, as dúas se retroalimentaron, e que, neste caso de Galicia, pois nunca tuvemos esa alianza, non? Que é importante. Sí, non, falabas antes das radios piratas, as coles radios americanas. Bueno, aquí o que tivemos un aspecto fundamental tamén é outra cousa, preservar as grabacións das radios, que ese é outro tema tamén que xa dá para tal. Eso falamos, dedicamos unha xornada. Home, eu creo, porque cintas DAT que se reutilizan, incluso arquivo, bueno, é un problema, non? Pero, bueno, independentemente deso, un aspecto fundamental tamén do tema é que sí que é certo que, o que falaba antes, tamén antes de comezar, é que temos moito medio de comunicación galego, e sí que é certo que é fundamental, e que hai moito, e que eu creo que na historia poucas veces coincidiron tantos a este nivel, non? En canto a, pois, 20, Praza, Nos, Sermos, hai moitísimo, pero sí que é certo que os más media, entre comillas, fora dos fenómenos hypes do momento, sí que é certo que temos que recuperar os medios públicos tamén, a radio fundamental, porque eu creo que a Radio Galega, eu a veces após podes escutar dende David Bisbal ata tal, porque evidentemente ten horas de desconexión con música, pode aparecer calquer cousa. Entón, hai cousas maravillosas na Radio Galega, como Diario Cultural, moitas cousas maravillosas, pero sí que é certo que sería importante recuperar terreos perdidos, ou como falaba antes Alfonso do Xabarín e demais, os nenos que foron excluídos tamén de que chegara todo este mensaxe tamén a eles. Hai música infantil maravillosa hoxe en día, sí que é certo, dende Magín Blanco, María Fumasa, Mamá Cabra, hai proxectos brutais, sí que é certo, pero que tamén, o mellor, tamén teria que haber, pensando nos adolescentes, fora do público infantil, esa conexión que houve co Xabarín. Ahora habería que facer algo 2.0, non? Pero sería fundamental que eses grandes medios de radio e televisión, o que dicía él, os hypes tamén naceron coa radio, non? Os grandes éxitos naceron coa radio. E siguen nacendo, porque a radio sigue tendo millóns de ointes. Cristina. Sí. Enlazando co que dixeches ti, Fernando, co que apuntaches e despois Xosé Ramón, hoxe é o Día Internacional dos Arquivos. Polo tanto, un día axeitadísimo para reivindicar o papel dos arquivos. En este caso, do Arquivo Sonoro de Galicia, que pertence ao Consello da Cultura Galega. Eu fagovos unha súplica case, ás industrias discográficas galegas, e que, por favor, editedes en físico. Porque, levamos tempo tendo unha absoluta carencia de material, de novas fontes discográficas, da nova música que se está facendo, porque non a topamos en ningures. E cando digo en ningures, é en ningures. E poñovos un exemplo. Hai unos grandes almacenes nesta cidade, todos sabemos a que me refero,
que se supón que nos recollen, que nos gardan as novedades discográficas galegas que saen. Dende decembro ata este luns pasado, que estiven ali, 11 exemplares nada máis conseguín. Por qué? Porque o resto o ben é de selos independentes. Afortunadamente Ferrol Records xa empezamos a ter relación con Bosco e sí que están eses soportes físicos. Con algún outro, tamén con Raso, tamén empezamos a facer, pero que hai outra moita música que nada máis está na rede. Polo tanto, podedes decirme, bueno, pois vai baixando cousas das plataformas digitais. Bueno, sí, tamén podería facelo, se nada máis tivese o que facer, pero non só iso, porque iso supón unha busca constante, e, ademais, que ese material que estea subido nas redes teña a calidade, e aquí vea que sabe a miña compañeira de son, que sabe deso, teña suficiente calidade como para preservalo para o futuro. Polo tanto, eu creo que en 10, 12 anos non imos ter patrimonio musical galego. Porque, efectivamente, porque a xente, ao final, os investigadores van, pois eso, van aos arquivos, e desos arquivos, ou, bueno, neste caso, aínda ides a particulares que teñen todo ese fondo discográfico, non? Pero, bueno, é a opinión, eu creo que nos quedamos sin patrimonio sonoro musical galego, co cal, eso é unha perda de identidade moi importante para Galicia e para calquera comunidade. Pero, bueno, agora estamos falando de Galicia. Si, non, a ver, eu entendo que os tempos cambiaron, a forma de consumir música cambiou, e é certo que editar en físico é moi caro en gran medida. A ver, en vinilo, fundamentalmente, en CD non, pero o tema é que costa moitas veces atopar, non? É dicir, moitas veces falas con compañeiros de selos e demais, casi todo o mundo ten edicións que prácticamente que non vendeu, ou vendeu moi pouco, non? Hai outras que sí que amortizan uns as outras. Pero sí que é certo que é un problema porque hai moitos grupos actuais que van polo cuarto disco, son 4 discos digitais, non? É dicir, non hai nada físico. Hai moitos grupos que, pois o que sei, mira, Boyanka Costova, por exemplo. Boyanka Costova leva 4 discos con Murro, que é unha editorial ademais importante, pero non sacou nada físico, por exemplo. Eso é un problema, non? Aparte hai un problema engadido, e é que a xente pensa que o soporte digital é eterno, e estou convencido de que dura menos que o analóxico, porque eu teño discos de fai 35 ou 40 anos, cando empezou o CD, que non sonan, é dicir, que están estropeados, e non por exceso de uso. É dicir, que teñen unha caducidade moi clara. Se iso non se pasa a formatos duradeiros, permanentes, se perde. Sí. Por exemplo, os discos de pedra, bueno, habrá que buscar o reproductor, pero están aí e sonan. Sí, eso posiblemente sexa... Bueno, enterrarános a unhas cantas xeracións, polo menos. Sí, é un problema é o que falábamos. Para mí é un problema... Mira, por exemplo, un dos grupos, aí non aparece, un grupo Los Cafres, un grupo que tivo a canción de Solo soy una limaña, que versionou Sin Total e demais. Nunha inundación en Dro perdeuse toda unha sección, entre ela estaba o máster dese disco, por exemplo. Para que nos fagamos unha idea de moitas veces que non só é só almacenar, é a custodia que se fai de todo iso. É un pouco un problema, a mí xa digo, preocúpame, porque entendo que, vale, que todo é efímero e demais, pero sí que é certo que polo menos hai que poñer unhas condicións mínimas para poder preservar, non? Para mí, polo menos, é fundamental, porque eu entendo que todo é efímero, entendo que a xente desfaise das cousas, e demais un mundo tan de usar e tirar como que temos hoxe en día, pero sí que é certo que os arquivos, para mí, polo menos, son fundamentais, e para os que escribimos ou facemos calquer cousa relacionada con un ámbito en concreto, porque esa hemeroteca, eses arquivos, é a maneira moitas veces de acceder ás cousas. E hoxe en día ainda temos a sorte, entre comillas, de que moita desta xente sigue viva, non? E ainda podese localizar ou falar ou que sexa. Pero o problema é cando esas xeracións desaparezan, non? E, por exemplo, por iso que cando fixen unha historia de música en Galicia, eu fixen máis de 250 entrevistas. Entre eles entrevistei a Enrique Paisal, que era o último dos Tamara que quedaba vivo, quitando a outra xente posterior que estivo. Sí. Tiña 90 e pico anos. Posiblemente era o momento. Durante o libro posterior faleceu Narf e faleceu Viviano, non? O que lles dediquei ao libro porque foron das últimas entrevistas
posiblemente que se fixeron durante o libro, porque tamén vin que era un momento de poder captar esas impresións de moita xente, porque todos estes grupos precursores e demais, a xente tiña 80, 90 e pico anos, e despois non había posibilidade, o mellor, de ter a súa voz. Agora temos esa oportunidade, pero agora tamén temos a oportunidade de que esas grabacións queden custodiadas de alguna maneira, porque se non o facemos, en 20, 30, 40 anos, é imposible localizar a alguén que estuvo en un grupo de cambados que sacou 2 discos fai 40 anos. E ao final, esa custodia, se non se fai, é totalmente fundamental. Para min, baixo o meu punto de vista, e non só falo desto, falo nas radios, falo nos arquivos das radios, falo nos arquivos das televisións, falo de que se reutilizan cintas, copias físicas, que despois vas a buscar unha grabación do 74 e non é, que desaparecen programas de radio como Discópolis e compañía, que se dedicaron a poñer directos de Emilio Cao, de moitísima xente, que eso ao final quedará tamén, se non hai un arquivo, queda no esquecemento tamén todo iso, non? Bueno, pois moitas gracias. Debemos un aplauso a Fernando, que tamén...